Ti mandas. A partir de agora, isto é todo teu. Aí está. Bueno, pois, fai uns días, fai case unha semana, xa empezamos un xogo que se chama The Hidden Woman e o obxectivo deste xogo é adiviñar o nome da canción que enviei ao Benidorm Fest. Teño que facer un inciso, Dani, xa non vexo os comentarios, entón se din algo Espera, ti, sí, é que estou resendo porque tiña mal posta a túa cámara, entón agora xa debería vale. ver. Vale, eu Ok, vos pois dicindo. nada, non os vexo, porque mo está tapando a pantalla. Vale, Entón, se hai algún, pois ti dismo e eu contesto. vale. Bueno, pois nada, este xogo chulísimo, xa o expliquei que, pois mira, parece que estou facendo unha presentación de PowerPoint desto en clase, ¿no? Sí, Bueno, tal cual, pois isto é tal cual. é para descubrir o nome da miña canción e quen adiviñe o nome, pois o que vai facer é escoitar un anaco bastante grande, de feito que inclúe esa frase pois que foi da que naceu a canción, antes que a ninguén, o sea, enviareilla este venres xa. Mm. Entón nada, agora chegou o momento, bueno, tedes ata mañá ás 23:59 para deixar no post que despois vos direi cal en cada rede social a vosa resposta e agora chegou o momento pois de repasar todas as pistas, non? Eu durante 5 días estuve deixando distintas pistas en Instagram, TikTok e Twitter e cada día ademais, o sea, eran diferentes en cada rede social. Bueno, pois a primeira pista, que esta xa a sabemos todo o mundo, creo, que foi a mesma para todas as plataformas, é que é unha canción sáfica e que ademais se chama como unha muller famosa. Entón, antes de seguir, eu quero decir, mira o lavador, dicindo que é Eso é Afrodita. bonito seguro. Que esta non Bueno, vai eu a non vou trolear, dicir esta nada. non vai a trolear. Xa verás, vai a trolear, vai empezar aí, nos vai a liar máis. El que diga, el ten, o sea, Lavadón, ti tes permiso para decir o que queiras decir ata certo punto, ben sabes ao que me refiro, creo eu. Ben sabes ao que me refiro. Ok, vale, pois seguimos. Nada, esto é... bueno, que non se cambia así de publicación, perdón. No, que xa me olvidei o que quería dicir. Bueno, que non sei que foi o primeiro que pensachedes cando lichedes isto. Gustaríame sabelo si tiñades algún nome naquel A ver, momento. eu empecé a pensar moito, eu, por exemplo, non sei a xente do chat, eu empecé a pensar moitos nomes, pero claro, eu empecé de feito, vouche dicir o que fixen eu, vale? Eu collín, Ok, entrei en Google e puxen mulleres famosas, vale? O sea, directamente, mulleres famosas. E entón, claro, páxinas con listados, e empecé a mirar nomes e dixen, pois que sei, por exemplo, aparecía Leticia Ortiz, a reina, e dixen, no, non me cuadra. Actrices, empecé a mirar cales poderían cuadrarme contigo polo que xa te vou coñecendo, polo que sei, cales podían cuadrarme, pero directamente o que fixen foi mulleres famosas, punto, xa está, xa non me compliquei. wow. O sea, ese outro nivel xa, Ademais, é como os dous puntos, o sea, porque ti aquí estás dicindo busquei mulleres famosas e mira, Lavadón, o de Afrodita, é certo que el dende o principio dixo que se chamaba Afrodita. Despois aquí Licístrata tamén, Di non Euforia Felicístrata. personaxes, pero Álvaro, aínda non chegamos a esa pista. Aínda non chegamos a Álvaro esa vai pista. diante xa. Ti xa estás 3 días por diante casi. No, 2, perdón. Ok, bueno, pois o primeiro que subín eu foi esta sesión de fotos que está, vouvos decir xa. Bueno, todo isto eu unha vez pase isto, a semana que ven eu vou subir uns vídeos explicando as pistas de cada día e de onde salen, porque está moi guai, a verdad. Currámolo moitísimo. Joder, eu lembro que ti me dixeras ibas a, que eu sei que me contaron, creo que se pode dicir que me contaron que ibas a facer un xogo que ibas a sacar, e claro, dixen, un xogo, digo, hostia, a ver que vai a facer. E unha vez visto, joder, que está moi currado porque, claro, facer as fotos ou buscar as cousas, as referencias, todo o que fixeches, hai un currazo aí curioso, Ou moitas grazas. Teño que Está dicir moi... tamén que, a ver, fixemos un brainstorming ben grande, tamén cho digo, pero bueno, moitas cousas xa viñeron solas porque eu como sou moi fan desta persoa, pois por iso a canción se chama así tamén, si non, non se chamaría así. Mm. Entón xogou un pouco con vantaxe. De feito, pasoume que hai xente que adiviñou o nome
unha persoa adiviñou o nome coa última pista porque veu ese vídeo 100.000 veces como a min, o sea, eso é de persoa moi fan desa persoa, non? Entón, bueno. Vale, pois nada, a pista do día 1 foi mira, lle acabo de dar like. Deixo yo o like aí, me encanta. A a pista do día 1 era isto, que está baseado nunhas fotos non nunhas fotos, sino as fotos están baseadas nun vídeo. Nun vídeo e, de feito, este plano perdón, espera, que non se cambia así. Este plano é tal cual. Tal cual, hai os mesmos elementos, o vestuario moi similar, en blanco e negro tamén. E, bueno, entón esta foi a pista en Instagram, vale? E puxen aquí estes iconos, que os iconos tamén teñen significado. Claro que E xa o explicaré. todo o que te fuche publicando, palabras, iconos, Sí. todo. Frases soltas, todo ten significado, todo. Hostia. Claro, ti pensa que, vamos a ver, eu cando escollo algo cun significado normalmente ten varios, o sea, cando poño, por exemplo, hai frases que poño nas cancións que non que teñan un significado, sino que teñen 2 ou 3, así que imagínate. Mira, aquí están dicindo Chloe, pero que Chloe? Claro. E están dicindo Zendaya, Álvaro. Ver, Dios, me fai moita gracia porque cando leo, o sea, non se me ve nada. Sí, aparte, menos mal que ahora te reenseñé a cámara, porque antes incluso salías así solo. Salías Ok. O sea, que recibo un Menos mal. mellor. Ok, bueno, pois a pista do día 1 de TikTok foi esa de aquí e hai que escoitar o audio tamén, perdón, porque me adiantei e entrei moi pronto. Entón, bueno. Fernando di Chloe Pei. Ok, e é que, a ver, esta pista, a pista do día 1, dinos cal é a profesión desta persoa. Esa é tu opinión. Esa é a miña opinión. E repito, nas descripcións, en todo hai pistas, en todo. Jennifer Bills. Pois non sei. Bills. Non conozco. Eu non digo nada. Ok. Bueno, pois imos seguir entón. Vamos a sí. Nada, pois que eu deixo pistas para despistar tamén e xa que era o que estaba dicindo antes de que se cortara e que xa vos toca a vos pois saber distinguir si son as verdadeiras ou non. Entón, teño que dicir que, o sea, esta persoa está en pistas de todos os días. Pero aí xa Claro, vos é toca que a vos. ainda por riba, a xente como a min que son tonto en xeral e que eu para adiviñar, olvídate. Claro, a mí me pos pistas reais e pistas falsas e claro, eu estou perdidísimo, vale? O sea, É que teño que dicirte unha cousa, ademais, é que xa te dixen antes, pero é que ti eres o tipo de público para o que lle vai resultar super difícil. Sí, Porque é que non creo que coñezas tanto esta persoa. Estou máis perdido que os de Lost. Xa somos dous, Gordini, xa somos dous. Non pasa nada, imos seguir revisando as pistas porque ademais hai, bueno, eso, vou ir a Twitter. A Twitter xa non sei nin que... sí sei o que subín, claro que sei o que subín. A Twitter subín, voume saltar todo o que estiven subindo ontes. Esta subou no meu cumple. Vale, a Twitter subín E máis estiveches ultra activísima entre o xogo e o venidor onte e todo, estiveches ultra Sí, activísima. sí que estoy. Aquí está. Esta pista de Twitter. Esta de aquí. Esta. Esta de aquí. Ok. Vale. E todas as pistas nos levan á ocupación desta persoa. Non podo dicir máis, é que está super claro. Está super claro, día outra. Esta foi a... Bueno, aí está. A pista do segundo día, perdón, que creo que antes dixen do primeiro. Vale, ora imos á pista 3. Imos empezar por Twitter xa. Bueno, pois aquí, bebendo dunha latiña ben eufórica. Aí temos a miña latiña. Aí temos un xornal. Que pasa? Que no xornal hai moitas cousas.
Hai moitas cousas. Yo- De feito, Eu bueno, esa foto ampliei moitísimo para ver todo o que poñía, vin cousas e dixen, bueno, bien. pois hai moitas cousas, o sea, bueno, despois está isto, xa que eu gravei, pois xa volo ensino outra vez porque me gusta. Coa canción de Lana del Rey e, bueno, Que a canción tamén ten cousas. algo que ver. Eu non digo nada. Non digo nada. Bueno, entón, que pasa? Aquí eu xa dixen que hai pistas dentro de pistas. E isto significa que hai que facer zoom. Hai que zoomear a pantalla. Entón, eu digo que no xornal están todas as respostas que precisades, sobre todo a xente que non tedes nin puta idea do que está pasando. Como que no xornal están todas as respostas que precisamos? Todas as respostas. Pois eu, mira, creo que foi a pista que máis mirei, que máis fixen un zoom, puxenme a ler o que poñía, mirei todo e E ampliaches ben. eu Todo. creo que sí, e varias veces, Eu creo e que varias non. veces. Porque feito hai unha persoa que sí que o fixo ben e, o sea, e comentouno. E noutro directo que fixen en TikTok hai un par de días, hai unha persoa que tamén o adiviñou Co con período. esta pista, co xornal. De verdade, ampliade moi ben o xornal, ampliade ben, me cago en todo, ampliade ben. Dios. Eu máis cos non podo dicir, o sea que senón xa vos digo eu como se chama. Ampliade ben, por favor. Claro, e o xornal feito por ti, o sea, a lata feita por ti, o xornal feito por ti, ademais, todo Bueno, feito... fíxeno e fun aquí á copistería de Vilaboa. Sí, bueno, pero que Que o todo chico, feito na mira, túa dixo a cabeza. lata preciosa, Que? Digo, todo feito na túa cabeza, todo salido de aí e currado, Sí. o sea, o curro que hai Pero para mí detrás. estas cousas me encantan. Ademais, a lata quedou guapa, o sea, quedou moi... Está, pero eso foi o chico da copistería, que me dixei o pendrive, teño que falarlle. Majísimo e, buah, a lata quedou increíble, pero, por favor, mirade, espera, aquí. Mirade que bonita. E que quedou... Faise zoom isto aquí? Non sei se isto fai zoom. Bueno, da igual. Sí, se A non ver se fai zoom. abrindo, dándolle botón dereito... No, non sí, fai perfecto. zoom tampouco. Da igual, Dándolle pasamos, botón mira. dereito e abrir imaxe nunha pestaña nova. Podes facer isto. Bueno, da igual. Quedou precioso. Está moi bonito, a verdad. E hai moitos detalles, hai pistas na lata, hai pistas no xornal, de verdad, está moi claro. O sea, sobre todo no xornal. No xornal está que hai unha indicación clarísima do que tedes que facer. E que se facedes o que pon no xornal xa está. Mira, dinos aquí Ferra, o meu amigo Dani, que por certo, non se te lembrarás que eu te contara que fora gracias a un amigo que te descubrí. Sí. Pois ese amigo é Ferre Quezeta. Foi o que me falara. Onde está? Espera, porque me estou perdendo. O último comentario. Ferrez. Ok, sou e cra. Menuda pava. O sea, es que me tiro por la ventana. Ese foi o culpable de que todo isto pase, de que pasas por aquí, pero Zoe Kravitz. Claro, que a mes vos imos a dicir nomes e total, o único verlle a cara se con algún nome a súa cara indica algo, pero que igual tamén a súa cara indica algo ao contrario do que ten que ser. Igual... Claro, ti sabes eso de mocatriz, non? Modelo, cantante e actriz. Pois aí estou eu. Entón, todo o que intentedes, eu non digo nada. O sea, o máis importante é que agora nós o que temos que facer é coller e ver a foto e aí veríamos xa a cousiña, non? De verdade, que a xente que máis perdida estades, está todo no xornal. Aquí dixo que o dixo? Álvaro, a letra pequena é a máis importante sempre, sí. Ademais de que está super clara a imaxe na que quero que fagades zoom. Pero non digo nada máis. As orelleiras son chulísimas. Son super chulas. E dixo aquí... das fotos está chula. Está, pero eso por Nuria, porque Nuria é unha fantasía. É a miña fotógrafa sempre. E mira, dice Diego, isto é máis difícil que o escape room. Tiñas que facer nunca foi un escape room, quero ir. Un escape room, Ti perdón. seguramente o farías ben. Pois, eu non vou a participar esas cousas porque eu teria que ir con xente moi lista para poder salir. Podíamos facer un directo dun escape room, Dani. Tía, pois sería moi guapo. Pois temos que mirar. Sí, ¿no? Sí. Estaría super guai. Sí.
Pois aí Apúntalo, queda. Podes falar apúntalo. cos do Marineda, que hai unha nova aí, creo. Non Sí. sei. Pois mira, Pois a apúntalo. ver que nos deixen ir gratis e nos facémoslle público. Ou que te paguen. No, a min con ir gratis, facerlle público Eu a tamén. vídeos tamén conforme. O sea, non pido máis. Eu se me deixan ir gratis, pagolle público. E eu Eu encantado. non faría zoom en Twitter, pero vos facedo o que queirades. Pero es que Bruno no te dejará grabar las pruebas. Bueno, Javi, todo podes falarse, O sea, exactamente, depende como sexa, a ver, editando Si é editando. publi, Pode ser, Eu teño visto algún vídeo de xente famosa facendo cousas aí, xa, estaba guai. Paselles pro chivo, para que sepan exactamente que entren e... Pero eu digo que non eu que vos non faría zoom en Twitter, pero vos facede o que queirades. Joder, de que... Eu xa non digo nada máis. O sea, que eu non digo nada máis. Bueno, Vamos que sí. as... Que? Vamos co outro, porque a mí me está volando a cabeza. Vale, a seguinte pista, que xa me estuvo olvidando de cal era, porque ahora a Instagram sí que subín a historias as seguintes pistas, pero non pasa nada, porque eu las digo por aquí, vale. Nada, a seguinte pista foi... Aquí hai un par de pistas. Aquí hai un par de... E que son tan obvias. Son moi obvias. Son moi Eu obvias. non vou dicir nada. No, é que son moi obvias. Xente, é moi obvio todo, vale? O sea, é moi É moi obvio todo. Uf, a ver, estou rayadísimo. E lin cousas, pero non as descifro. Eu digo que o buscador de Google está pal. A ver, eu vexo moita xente esta noite sen dormir buscando, claro, eu fixen a búsqueda de mulleres famosas, pero hai xente que vai estar facendo a búsqueda de cada palabra do xornal. Ok, GV, si o atopas, non o comentes. O sea, non o comentes aquí. Te vas ao sitio e o deixas en comentar. Bueno, espérate a que acabemos o directo para confirmalo. E, o sea, confirmalo non, para ver si te encaixa co resto de pistas e entón, pois, vas a Insta, Twitter ou a TikTok, a rede social que prefiras e deixes aí o teu comentario. Ou falasme a min por privado e tamén mo dis, e así tamén o escribo eu, e así tamén me levo o premio. Tamén unha opción que por privado sí que me podes dicir, vale, os que adiviñedes por privado, escribidesme aí unha mensaxe, Dani, é esta. E eu, encantadísimo, vale? No, ademais ti tes que reaccionar á canción. Sí, eu non quero saber nada. O sea, eu cando publiques o título sí, pero eu despois non, eu quero facer... Eu non quero escoitar nada nin saber nada antes. Elimina un comentario. Elimina este comentario, Dani. No, pues non será. Non digo nada. Volk, vale aí, quita o comentario, Volk. Espérate, porque esto fais así, Vamos a ver. Así. Aí está. Vale, Álvaro, baneite, pero xa te desbanei, para que eliminase o comentario. Vamos a ver, as pistas non as subades ao chat. Claro, non poñades cousas, porque senón... Non é divertido, divertido é que cada quen o faga. Eu non digo nada, e digo todo, vale? O sea, eu non estou dicindo nada. Seguimos. Vamos a poñer esa cousiña por o medio. Bueno, vale. Despois subín ese día a TikTok dentro desta pista que é todo musical este día. Subín esto. Que levo a miña o mesmo suadoiro de hoxe, o sea, Supermoto Mami, que me encanta. E aí hai outra pista, pero aí cada quen ten que xuntar as cousas. Hai que facer investigación policial. Outra pista aí. O sea, vale, eu vi o vídeo varias veces.
A pista... Eu dixen que este día vai todo de pistas musicais. E despois, a Instagram, subín a historias esta canción. Cal era? Esta. Esta canción compartín. Ok, pois esta. Vale. Canción de Star Interlude. O chat en directo se sube cando mañá subas isto a YouTube? No. Vale. Sí, no. Porque non se vai a ver, só se vai a ver a imaxe, o sea que non hai problema. Non hai problema. Vale. Despois, esas son todas as pistas dese día. E xa o último día, subín a... Que subín? Subín a Twitter... Que fixen aquí? Ah, ok, vale. Esto... Se alguén recoñece isto, que diga que o recoñece, pero non diga o que é, por favor. Eu? O sea, que? Eu non recoñezo, eu non... No, vale, non pasa nada. Pero para nada, ademais. Vale. E despois, a TikTok e a Insta subín o mesmo vídeo que foi este. Última pista del juego. ¿Sabéis ya cómo se puede llamar la canción? Última pista del juego. E xa está. O sea que esas son todas as pistas. De verdad? Como? O sea, Fernando, estáme dicindo Fernando que él adiviñou hoxe ahora mismo en 2 minutos que levamos aquí falando, adiviñou xa, o sea, pero é que Fernando é moi Ao mellor foi polo que dixo Álvaro, Fernando é moi listo. Fernando, foi... No, pero non escribades cousillas. Bueno, a ver, o de Fores que xa. Ok. Eu non digo nada. Pero Ti vas, ahora que xa acabou, ahora é cando podes ir a Twitter, TikTok ou Insta que prefirades e poñer neste vídeo en TikTok, en Instagram e aquí. Como sale aquí? Bueno, como vedes, hai multitude de respostas. Hai máis, pero non sei como se baixa. hai unhas cuantas, vale. E despois, en Twitter está fixado arriba de todo. Aquí, contestades, coja hasta aquí oculta hidden e poñedes o nome. Que en Twitter de momento ninguén se quixo mollar. De feito, dixo unha persoa que estaba esperando o último día. Claro, que vai haber xente que vai a ser moi zorra e vai esperar a que a xente escriba e vai dicir, bueno, se 4 digo o mismo, vou poñer o mismo que ese. Que solo... Pero ti non viches os comentarios de Instagram, non? Sí, os mirei, sí. O sea, que hai unha variedade interesante. Sí, no, por eso dixe, a ver se teño algunha idea, pero nin de coña. De repetidos tamén. Entón... A ver, é certo que eu, por exemplo, empecé outro día, ahora que estou pensando, o sea, empecé outro día, non, foi unhas semanas a ver Euforia, e cando eu vin no periódico e tal, e dixen, hostia, pois, igual tiña que ter visto xa toda a serie, o sea, todo para saber. No, para sabelo non é necesario ver a serie. Vale. Pero non digo nada máis. O sea, catro dos que están no chat, hai alguén, o sea, todos estes, menos Fernando, Álvaro, igual, estades perdidos como a min, porque... Eu calo a boca até 5 minutos antes co do Fernando que non se pasa o tempo, O único que sei é que non acertaría na vida. Que busques as pistas. Gordini O do xornal é moi claro, É que eu xa máis non podo dicir. E xa está. O sea, tampouco podo regalalo. No, pero, ahora, mira, eu é que vou intentar pensar en outra cousa porque senón vou estar dándolle 50.000 voltas. Pero que estaba moi guapa a forma na que estás presentando isto, Como que o xogo? Sí, é moi interesante. Aquí ahora mesmo. É moi interesante, porque ao final, claro, o típico de subir as cousas directamente á canción ou poñer as letras vacías o espacio e di Dani, estou me sentindo moi reseso non pillando moitas cousas. Non te preocupes, Dani. A ver, é que moi de nicho.
eu sei que por eso estamos facendo este directo, porque eu sei, sou consciente de que é moi de nicho. As pistas son moi de nicho. É bastante claro do xornal. Mira, Álvaro, ao final vou te banear, sí. O sea, é bastante claro. Sí que é moi claro, no, está ben, non digas nada máis, Álvaro, pero ten razón, eu xa o dixen, o do xornal é moi claro. Non, é que non o podo dicir de outra forma. Pero como É pode que de ser verdad claro? que é moi claro. Ademais, non podo dicir nada máis. É Pero que non como podo... pode ser claro se eu agora que estabas poñendo, eu abrín aquí a foto, teño aberta noutra pantalla e estaba facéndolle zoom aquí a imaxe e como pode ser moi claro? O sea, en que momento pode ser moi claro se estou facendo aquí zoom e que veis un periódico moi ben posto, pero Hai que facer zoom ben feito. Hai que facer ben as cousas, hai que mirar ben todo. Eu non podo dicir máis. a ver, mira, é que sabes que me está pasando a min agora mismo? Que agora estoume Álvaro, non fagas caso a Diego, O sea, eu agora quero adiviñala, pero non que me envíes nada. O sea, eu agora quero adiviñala, o sea, agora quero se meter na cabeza adiviñar o título para saber que o adiviñei. Non quero saber, o sea, eu non quero premio. Eu non quero o adianto da canción. Pero... de nicho estou. De nicho esto A eres. ver, Sí, gordito está guai, está moi, o sea, está moi guai. Se sigue el lavadón por aí, poderá confirmar que está moi guai. Pero non podo dicir nada máis. Creo que xa podemos quitar a pantalla compartida, de feito, Dani. Vale, sí. Vamos a poñer por aquí. Un bizón de 50 euros, un bizón de 50 euros dimo, o sea, facedeme a min un bizón de 50 euros e vos envío canción, xa, o sea. Di Puskis, o título non será periódico. Proba suerte. Oye, cuidado, espérate. E se ahora estamos que a tontería de tal... E quen se chama periódico? Ten que é o nome dunha muller famosa. Claro. O do Zoom era polo... Claro, o do Zoom era polo Bizum. A ver, eu creo que... A ver, por 50 euros... creo que igual Hidden tamén di o título da canción. Claro, no, eu por 50 euros paso vos... Mira, por 50... Pasa un No, por 100. No, por 50 euros paso vos a canción, si queres. Oye, sería un buen negocio. Outros non me A verdade que sí, esa canción? Fai un Bizum 50. Tomas por culo. Tanta tontería de pregar da que Spotify, non sei que non. Fai un Bizum 50. A tomar por culo Spotify. Paso a canción. Claro, en la letra pequena di Diego están os datos para facer o Bizum. Aí está. Está aplanadísimo. Sí que está. Ok. Xa podo pechar esta pantalla. Sí, xa podes quitar. Aí está. E poño isto en grande e xa vexo todo super ben. Ok. Bueno, pois é que é eso, é que máis claro a auga. E cando vas a publicar logo O venres. O sea, a ver, xa a canción dis? Ou o nome? O título xa o venres. O venres. Por eso acaba o xoves de noite ás 23:59, Quen está esperando aí para poñelo 5 minutos antes? Non estás esperando para 5 minutos antes. Pois cuidado, que é 59. Pouco máis de 24 horas quedan. Aí está. Nada. Eu. Ding dong. Ok, pois me canto o nome. Un fenómeno. Pois, eso que ás 23:59 xa se pecha e entón eu xa me quedo, fago capturita de pantalla dos nomes das persoas que adiviñaron, xa me quedo cos usos de todo o mundo. E nada, e o día seguinte xa publico o nome e envío un anaco bastante interesante da canción.